Unha vez máis o Liceo quere rematar o curso con boa música. Estamos con Humberto, que vai acompañar a José Luis Troitiña, ao piano, Bueno, ten un título fermosísimo este concerto. 13 canciones de desamor e unha causa justificada. Dixen ben, querido apuntador? Moi ben, bueno, Humberto, que nos tras tú aquí hoxe ao Liceo? Pois mira, veño a acompañar a Troitiña e tamén tocarei algunhas cousiñas. Eu solo co piano. Que temas tedes aí para deleitarnos? Bueno, eu son un pianista de largo recorrido, entonces teño moito repertorio. Moi ben. En principio podemos tocar algunha cousa de Jacques Brel, como pode ser Non me quitte pas, ou de Frank Sinatra, Always, ou, bueno, o Smile, que era a canción favorita de Michael Jackson. Fantástico, bueno, imos disfrutar moitísimo, Humberto. Entonces, bueno, lle vamos a poñer aí un pouquiño de paixón ao asunto. Sí. Mira, dime unha cousa, contame un pouco da túa carreira. Desde cando estás ti dándolle as teclas? Bueno, eu levo viaxado moitísimo. Estuve na cadena Hilton 10 anos, e logo estuve no Gran Hotel da Toxa tamén, casi 35 anos. Bueno, unha vez que me retirei, me viñen para a terra. Eu son de Coles, nacín en Coles. Naciches en Coles, pero a música non se deixa nunca, verdade, Humberto? Nunca, sí, viaxei por moitos países, sur de Europa, Medio Oriente, por aí. Bueno, aquí estamos, aquí me ten esta profesión aí, tenme a tope aí. Tente a tope, tente enamorado. Mira unha cousa, que terá a música que é capaz de conciliarnos e domar as, como decía, domar as fieras, non? Que domas... Sí. E ademais que viaxas, que a música viaxas. Eu me recordo cando estaba, sobre todo, na cadena Hilton, que viña xente de outras partes do mundo e cada persona pedía a súa melodía, a súa canción favorita. En ese momento estás viaxando a distintos países do mundo. Que capacidade, verdade? É unha pasada. De trasladarnos a onde queira que, por eso, a veces recordamos... Sí, ao momento, sí. É como o olfato un pouco, non? Que nos leva aí a ese momento, a esa dimensión. Claro, nos leva, faite viaxar. Totalmente. Viaxar totalmente. Humberto, tú tes algún tema que sexa así, por algún motivo importante para ti? Tes algunha canción tótem? Bueno, sí, bueno, claro, teño moitas cousas que teño grandes recuerdos. Por exemplo, esta de Always era unha das cancións favoritas de Frank Sinatra. Eu acompañei varias veces cando viña para a cadena Hilton. Coñeciches a Frank Sinatra? Claro, sí. Uau, falamos del. E a moitos máis. Pois temos que quedar un día para falar de ser grandes. Como era Frank Sinatra? Bueno, era un tipo que cando estaba un pouco contento falaba italiano, unhas cousas. En la intimidad. Sí, e logo unha voz inconfundible, unha cousa, unha profundidade. Eso non hai maneira de collerlle o timbre, Mira que tuvo imitadores, pero non había maneira. Bueno, Sinatra moitos outros, non? Unha vez que estás por o mundo, pois, unha vez que viaxas por o mundo, encontraste con todo. Con todo, algún máis así importante de ir hasta por aí? Grandes actrices, Wilson Pickett, por exemplo, de Soul, moita xente. É dicir, no Oriente Medio eu estuve nunha época moi boa en Persia. Entonces ali era unha época de moito esplendor naquela zona. Entonces viví en grandes momentos por ali. Pero bueno, eso xo contaría outro día. Eso contarlo outro día con máis calma, porque estás a punto de entrar e quero tamén que teñas un momento de relax. Agradezoche moitísimo, Humberto, que estiveses comigo, A ti. Grazas. Moitas grazas.